Hai un ano, o PP de Boiro facía público o malestar das entidades deportivas do municipio ante o retraso do pago das subvencións federadas por parte do Concello. A situación repítese nesta anualidade coas axudas de 2024 aínda pendentes de cobro e as de 2025 sen convocar. A nosa información é que as subvencións federadas do ano 2024 siguen sin estar abonadas. Entonces, unha vez máis, lle dicimos ao señor concejal de Deportes que fan un pequeno esforzo, que traballar de vez en cando ben, sobre todo cando un está ben pagado como el por todos os veciños. Xa digo, as federadas do ano 2024 están sin pagar. E do ano 2025 non saben nada nin das nominativas nin das federadas. Os populares exixen ao Goberno maior eficiencia na xestión e celeridade nos pagos, posto que os clubs dependen en gran medida destas axudas para a súa actividade, máis agora no arranque da tempada deportiva. Estamos a principio de temporada. Os clubs necesitan os cartos, como agua de maio. Porque, mire, si traballa usted, pero non sabe usted para qué. Para irse a facer a foto cada vez que hai un premio para algún deportista, algún éxito de algún club, para eso ustedes son os primeiros para poñerse, pero a foto non fai sobrevivir os clubs. Os clubs que necesitan son os cartos, as axudas económicas do Concello. Pola súa banda, dende o Goberno Municipal informaron de que as axudas aprobadas en 2024 están en tramitación, mentres que as correspondentes a este ano están aínda en fase de execución anual.